those hands that heal. Help me get in touch with what I feel. A música en xeral é o seu, a súa faceta principal, non? Músculo, eu creo que é un músico, un grupo que ten moi claro que quere poder dedicarse á música a nivel profesional, realmente os seus esforzos están centrados niso. Eu creo que a música absorbe gran parte do seu tempo, non? Primeiro porque teñen proxectos paralelos, e sobre todo porque tamén se dedican á produción de outros grupos. Realmente son un grupo que sempre vale a pena velo en directo por esa mestura de electrónica e pop, que realmente eu creo que son o grupo referente aquí en Galicia. Hai músculos capaces de mover partes insospeitadas, músculos alleos que nos moven a nós e músculos propios que moven os demais, músculos mínimos que construen movementos mínimos, músculos imposibles que construen movementos imposibles, músculos que activan ideas, paixóns e sensacións e se tensan para levantar o peso artístico de bandas enormes. Sen músculo non hai movemento. Músculo formouse da escisión, basicamente a escisión de dúas bandas que éramos de aquí de Valga e que unha era Noise Project e outra era Yo Play. Decidimos xuntarnos porque a nós eles nos molaban e nós molábamos eles. Empezamos a ensayar, decidimos pegar un cambio porque nós antes facíamos unha música totalmente distinta, éramos tres guitarristas, deixamos de lado as guitarras e intentamos facer música electrónica. Elevamos unha progresión que cada vez pois tendemos máis a usala e a humanizar. Pois sí que nos está indo bastante ben, non nos podemos queixar. Vivimos o agora, estamos disfrutando do que vamos tendo así de momento. A verdade é que tampouco o maior batacazo que nos poderíamos levar tampouco sería algo que nos derrumbara moralmente. Para nós tocar en festivales como BBK ou Low ou Monkey Week é moi importante porque é un escaparate non só nacional, estatal, senón tamén europeo. E aparte que adquires moita experiencia como músico, porque ves como traballan outras bandas as que ti admiras, non todas, pero aprendes conoces a moita xente, o pasas moi ben, suelen tratarte mellor que en outros festivales con menor presupuesto. É todo ben, todo genial. É verdad que nos está axudando moito a crecer como grupo e como personas. Hoy tengo ganas, espero el momento, tu vida se acaba, no quiero lamentos. Na nosa música é moi complicado facer música de raíz co que facemos, pero bueno, tampouco estamos cerrados a nada. Nós somos omnívoros, escoitando música, escoitamos música moi diferente, non nos cerramos a que poida pasar. Ou a mellor, pois dentro do próximo disco facemos un disco de gaitas, pode ser. Valga para nós é o sitio onde ensayamos, onde levamos eso, máis de 10 anos ensayando no mesmo local. Aparte que en Valga hai podese decir que hai unha pequena escena, porque durante moitos anos pois non é que esteamos nos solos. Está aí o exemplo de Cazador, o exemplo de anteriormente Yo Play, no que estaba antes Músculo, no que estaba antes Nico. Sí, hai vidilla aquí. Non vamos xogar tanto a fútbol sala, ni tuneamos os coches, compramos guitarras, facemos este tipo de cousas. Cando sales da casa, botas de menos as cousas da casa. Sí, a chuvia, cando vas pola España desértica, pois botas un montón de menos que agua. Salir da andar por aí e ver algo de agua pola calle, sabes? Botase moito en falta eso. O café da casa boto moito en. Era a festa da caña do país e da anguía, porque aquí nos xuntamos todo, nós aquí facemos de todo. Ao mesmo tempo había tamén un mercado pirata. Estou falando en serio, había mercado pirata tamén. E despois tocábamos nós con dous grupos máis de aquí, Black Soul Motor
con no me acuerdo. Sleepwalker. Tocamos para moi pouquiña xente, o escenario estaba moi ben e todo o rollo, pero non nos veñen a ver os nosos familiares, nin os familiares nos veñen a ver, por Dios. Non había nadie, pero cobramos, que é importante. Antes de tocar xuntos, conocémonos de sempre, entón somos máis amigos que músicos. Nos, no noso caso, quedamos para acompañar, quedamos para facer as cousas. Ora, por exemplo, estamos nunha época desto de compoñer e quedar e facer os temas que vai a ser o próximo disco. Eu considero que non somos un grupo de single, que sacamos un single e pues todo o mundo se olvida de nós. Levamos máis de 10 anos na música, con outros grupos, e bueno, eu creo que o importante é seguir facendo o que un lle gusta e punto.